entre os 30 escritores que colaboraron no volumen do ano pasado, e creo que os 35 deste ano son 65 plumas que puxeron a súa prosa, o seu verso, o seu saber ecolóxico, botánico, etc., ao servizo da árbore que hoxe nos acolle aquí. Por lo tanto, Bieito pode presumir que a súa iniciativa, a súa invención está tendo un éxito que debería de figurar nos anais da literatura universal. De feito, e volvo a idea, repito, polo tanto, non hai un Carballo nin galego nin non galego que teña suscitado tanta literatura. Un encontro festivo, pero isto é secundario. Xa se dixo por parte de outras persoas que falaron de que aquí estamos citados á beira deste Carballo por razóns ecolóxicas, por razóns ambientais, se me entende ben a palabra que eu utilizo poucas veces, a palabra patria ou adxetivo patriótico, tamén por razóns patrióticas. Todos nos debemos á terra onde nacemos ou onde vivimos ou onde traballamos. Por lo tanto, facer algo por esa terra sin atentar contra outras terras, porque o patriotismo ten que ser internacionalista. Estamos facendo patria, estamos facendo patriotismo. Cando estamos gabando, louvando, alabando, festexando e homenaxeando a un Carballo que non sei se é o Carballo máis importante que hai hoxe en Galicia, porque non teño unha erudición en botánica como a que quixera. Nos estamos facendo patria. En primeiro lugar, estamos defendendo unha especie autóctona ante outras especies foráneas que non son ruíns por foráneas. Volvemos ao internacionalismo. Son ruíns porque son ruíns. O eucalipto, foráneo ou non, é ruín. O piñeiro non ten a grandeza, aínda que tamén é galego, e cantou no Eduardo Pondal, nos Queixumos de Espinos. O piñeiro é menos nobre, é menos forte, é menos enérxico, é menos ecolóxico, é menos productivo, é menos importante, é menos esgrebio, é menos interesante que o Carballo. Por lo tanto, nós estamos aquí facendo un acto que ten que ver coa patria, que ten que ver coa ecoloxía, que ten que ver coa defensa do noso, sempre que o noso non atente contra os intereses lexítimos daqueles que tamén poden decir o noso, e que é tan deles como o noso é noso. Para terminar, no meu prólogo eu fago un modestísimo comentario de dous extraordinarios poemas de Rosalía de Castro, que non están en galego. Rosalía de Castro, que falaba en castelán, co seu home, cos seus fillos, cuidado, pois escribiu só 2 libros en galego, Cantares Gallegos e Follas Novas, nun libro non menos extraordinario que Follas Novas, En las orillas del Sar, ten 2 poemas aos Carballos. Por lo tanto, xa nacera este Carballo cando Rosalía escribía no ano 1884, porque estou falando do libro En las orillas del Sar, e non creo que haxa, evidentemente na literatura galega non hai, pero en moitas outras literaturas, 2 alegatos en favor do Carballo, dos Carballos, como os que fai neses poemas Rosalía de Castro. Un titúlase Los Robles, que se traduce ao galego sería Os Carballos, e o outro non ten título, damos como título o primeiro verso. Pois ben, eu xa falei algo destes poemas o ano pasado, volvo a falar no prólogo este, e se o ano que ven son convidado a falar, tamén volverei falar dos poemas de Rosalía de Castro. E hoxe ia estar aquí, soñei, porque soñamos sempre. Soñamos casi sempre, soñamos despertos e soñamos dormidos, pero eu falo dun soño que tiven dormido, e soñei que viña a Padroso, e en efecto, horas despois, erguínme e viñen a Padroso,
conducido por Isabel, a muller de Anxo, nunha compañía gratísima, por Julio Picatoste, viña un destino no que o noso padroeiro é Viei Toledo. Que soñei? Pois soñei co Carballo. Soñei co Carballo e soñei algo que, como é un soño, vades pensar que é certo, que eu non minto aquí. Soñei que falaba co Carballo. Pero, cando despertei, recordei, porque o soño é real, recordei algo de meu pai que era labrego no Ribeiro, en Ventosela, na Grova, en San Pallo, no Ribeiro de Miño, e meu pai, na época da poda, el podaba, ou na época da rodriga, ou na época da sulfata, ou na época da azúfara, ou na época da esfarna, pero sobre todo na época da poda, falaba coas cepas. E diredes que isto é certo porque tamén o soñei. Soñei que meu pai falaba coas cepas, mentre soñaba que dentro dunhas horas, cando eu despertara, tería que vir a Padroso para facer un tributo de homenaxe ou de adoración a este Carballo. Que meu pai falaba coas cepas, ninguén o pode poñer en dúbida, porque aínda viven vellos veciños naquelas aldeas que poden dar fe de que isto era certo. Pero como o que soñou esta noite iso foi durante moitos anos profesor de literatura e segue exercendo na medida do posible actividade literaria, de súpeto recordei un poema de Rosalía, que non é ningún dos citados no prólogo deste libro. Aquel poema tamén do libro En las orillas del Sar, que empeza con estes dous versos. Dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros, pero no es cierto. É certo que meu pai falaba coas cepas e é certo que no soño de onte eu falei co Carballo. Moitas gracias.